como na maioría de concellos da zona. No Barbanza, o primeiro día de saída dos nenos menores de 14 anos, despois de máis de mes e medio encerrados, viviuse tamén con normalidade. Non houbo incidentes destacables, e a maioría da veciñanza respetou as normas establecidas, mantendo a distancia social, en algúns casos, os menos, como recomendaban, ataviados con luvas e máscaras de protección. O uso dos parques estaba prohibido, como tamén o estaba o feito de compartir xoguetes, polo que a maioría dos cativos neste primeiro día fora da casa optaron por un paseo coas bicis, patíns e triciclos. Aínda así, como en todo, existe picaresca, de aí que moita xente apele á responsabilidade dos proxenitores á hora de sacar os seus fillos á rúa, exixindo que se cumpra a normativa e non ter que lamentar nun futuro a volta das medidas máis duras do confinamento. Despois dunha hora fora, volta á casa, lavarse ben as mans, desinfectar roupa e calzado e volta á rutina, a que moitos cativos empezan xa a acostumarse. O feito de estar todo o día na casa xa non é un problema, senón para algúns todo o contrario.